Ola a todos, benvidos de novo a un novo episodio de Lare Tanto, que hoxe con nós temos a Mary Foz, a María Foscaldo, a Virtudes, a Arne Punante. Temos con nós aquí a un montón de xente nunha sola persoa. Mary Foz, María Foscaldo, benvida, grazas por vir a Lare Tanto. Gracias a vos por convidarme. Contanos, que tal todo? Pois todo ben, con bastante traballo, pero bueno, eso é boa cousa. É boa cousa, sí, non nos podemos queixar. Pois a min gustaríanos, para a xente que non te coñece, pois que nos contes un pouco quen é Mary Foz e que fai en redes. Bueno, son xornalista, ata hai un ano era simplemente xornalista. Estaba tamén traballando, compaxinando con traballo nunha empresa de limpeza. Bueno, hai un ano, pois un vídeo que subín a TikTok fíxoseme viral e a partir de aí pois comecei tamén a crear contido para as redes. Sí, porque é como fai nada. Nada, unha niña. Que a xente que te coñece de redes dirá, o sea, pareces, sabes, como que levas moitísimo tempo, pero fai un ano, o sea, sí. Fai absolutamente nada. Dimo toda a xente que parece que fai moitísimo, sobre todo con Virtudes, que parece que leva aí toda a vida, pero non, realmente é un bebé. Eu sempre digo, é un bebé, ten un ano aínda, é moi pequena. Pero eso, a ti fixoche viral un vídeo en TikTok, pero ti antes por TikTok xa facías as túas cousiñas. Sí, facía as típicas cousas que facemos todos por TikTok, de mover a boca, coller audios e ti facer como o acting deses audios e tal, pero pouco máis. Realmente, cando fixen ese vídeo que se me fixo viral, levaba pouco tempo intentando facer como contido propio meu cos meus guións e tal. Despois dai xa seguín, claro. Xa a xente me pediu máis. Sí. Pero, bueno, eu sei que estou mirando eses vídeos de dobraxes e tal, sí que, ainda que iso, non tiñas ti o teu propio guión, jova, sí que tiñas a túa esencia. Ah, sí, ti crees? Sí. Bueno, a ver, sí que é verdad que os repetía moito, gustábame repetir hasta que me salían, porque a mí esta xente que os sube, que a boca vai por un lado e o audio, é como, no, tío, ensaya un pouco máis. Eu ensayaba bastante, esta que non me salía como eu quería, non o subía. Eso sí, pero bueno, quero dicir que son vídeos que os fai moita xente. Sí, pero, o sea, sí que, claro, para mirar e tal, sí que, o sea, sabes, non está o personaxe e tal, pero sí que había xa ese puntillo. Sí, tío, ese aí. Ah, bueno, sí, que guai, que guai. Pois moitas gracias. É a primeira persoa que creo que eres a primeira que baixou tanto hasta veros tan antigos xa. Sí, pois sí. Iso, ti como recordas ese momento no que de repente o vídeo este dos profesores e tal se che fixo viral? É que non entendes, porque claro, de ter moi pouquiñas visualizacións tamén tiña moi pouquiños seguidores nese momento, claro, son as visualizacións que tes cos seguidores que tes. Empeza a ver que eso sigue subindo, é como, pero que pasou aquí? Que pasou de distinto? Pero bueno, non sei, supoño que se compartiu moito, despois a xente compartiu en diferentes redes sociais, pasou a Twitter, a xente compartiu por moitas partes, pero reverte tamén o retuiteou, creo que tamén aí houve moita cousa, despois empezaronse a facer eco os medios de comunicación, aí volvelle a dar outro impulso, porque os medios ao facerse eco do vídeo, pois a xente que o lee vai a ver o vídeo, e sintes. A sensación foiseme das mans, é como este fillo meu xa non é meu, xa está aí e xa todo o mundo pois, ten a súa propia opinión sobre o vídeo, ou incluso a veces malas interpretacións do vídeo, ou coller partes do vídeo e facer interpretacións diferentes do que eu quería facer nun primeiro momento. Pero, bueno, en xeral, positivo. Creo que en xeral a xente comprendeu que era unha parodia e que non iba máis alá deso. Sí, porque para a xente que non saiba así tal, ese vídeo agora mesmo ten 1,5 millón de visualizacións, que é unha auténtica animalada. É unha barbaridade, sí. Que, madre mía. Sí, a ver, eu sempre digo, as cifras en redes sociais depende con quen compares. Se te compares con Cristiano Ronaldo, 1.200.000 é nada. Pero claro, para os seguidores que tiña nese momento, bueno, o vídeo seguiu subindo durante o ano, este ano que le vai colgado, pois seguiu subindo, pero 1.200.000 é unha barbaridade. Despois fixen algún outro que tamén chegou aí, en Instagram tamén teño algún de 1 millón e algo, pero é moi difícil que se viralice algo tanto, é moi complicado. E despois, a partir de aí, foi no momento no que dixeches, bueno, pois, se a xente lle gusta, habrá que seguir. Sí, aí pensei, bueno, o mellor este humor que teño eu e o mellor estas ideas tolas que se me ocurren a min podelle facer gracia a máis xente, porque se lle gustou este, pois, o mellor, quero dicir, o mellor outra persoa decía, vale, pois tuven esta sorte, sabes, e paro e xa está, pero tuven como gusanillo de, vamos a intentar seguir, a ver se facemos algo que lle guste a xente. E foi aí cando, dándolle voltas á cabeza, pensei en crear a Virtudes, que ao principio non tiña nome, non era Virtudes, nin era nada, é simplemente a convidada repunante na boda, tamén con idea de facer, pois iso, 3 capituliños e xa está. Pero aí tamén, outra vez, foiseme das mans e xa a xente, pois, fixo a súa, a Virtudes. E aí xa, pois, tempo despois tuve que pensarlle un nome e todo iso porque a xente colleulle moito cariño.
En que momento as repugnantes se converteu en virtudes? Cando foi aí o paso? Non sei dicir exactamente, mellor un par de meses. Non che quero mentir, igual levaba un par de mesiños así, a xente xa me empezaba a preguntar como se chama? Como se chama? Ou empezaba mesmo a xente a chamarlle por nomes, a decir, chamase Maruja, chamase... Non, tío, se a xente lle vai a empezar a poñer nomes, pois teño que pensar eu un nome. E ainda teño no móvil o blog de notas cos posibles nomes que lle podía poñer, pero ao final tiña virtudes aí e creo que pensei, non, ten que ser virtudes porque é como, sabes, é o chiste, é o propio chiste de unha persoa con tantos defectos que se chame virtudes e facíame moita gracia, e ten que ser virtudes. Bueno, nunca era neso, de que claro, virtudes... Claro, Pues nunca era. Sí, claro, é como, é un propio chiste, sabes, que se chame virtudes sendo unha persoa con tantas carencias como ten ela. Sí, ostras, que guai. Iso, naceu a repugnante e aí xa foi un non parar. Xa non podías dicir, non, isto acaba aquí, xa dixaches, pois nada. Sí. Pero, jova, eu acórdome, un dos primeiros vídeos que vintiu foi precisamente da boda, da repugnante e tal. O sea, que creceches unha barbaridade, pero en moi pouco tempo. Non sei ti como viches esa repercusión. Refiriste en seguidores ou en repercusión ou así? Bueno, os seguidores foron como paulatinamente, sabes? O mellor o primeiro vídeo dos profesores sí que foi máis impactante porque foi de nada de seguidores, sabes? Tanta repercusión foi máis impactante. Os seguidores, é verdade, agora teño non sei cantos, 113.000 ou algo así en TikTok, pero como foi máis paulatino, pois vas vendo como sube a cifra e non é tan impactante, vas pouquiño a pouco. O que máis me sorprende é a repercusión a nivel social, sabes? Que, por exemplo, en Entroido, xente mandándome fotos disfrazadas de virtudes. Ese tipo de cousas impactanme máis, sabes? Que o personaxe lle chegara tanto a xente, ou xente que me manda vídeos de nenos pequenos imitándome. Eso, sabes, nenos pequenos facendo de virtudes é super bonito. Eso sí que me impactou máis. Os seguidores, o que che digo, ir subindo pouco a pouco, pois vas vendo a cifra de, bueno, pois hasta onde chegou e xa está. É que tamén entendo a nivel de ir pola calle ou pola tal, porque acórdome que fixeches un programa para a Sexta, estabas na orquesta desto de explicar... para CAT, sí, foi en 4, foi en 4, sí, o de viajeros. Viajeros, exacto. É claro, que estaban entrevistándote e de repente aparecía xente para saludarte, era como... A ver, pola rúa sí que algunha vez me recoñece a xente, pero tamén che digo que o ir cunha cámara, a xente, sabes, se vas cunha cámara, a xente mira, que fai esta cunha cámara, entón fíjase máis e se te coñecen, pois din, esta tía. Pero, bueno, sí que pola rúa me para algunha xente, pero ben, tampouco é un nivel de fama que non che deixe vivir, sabes, é unha cousa, aparte é moi cariñoso, entón, sin problema. A mí gostaríamos saber, porque subiches un vídeo para así un pouco explicarlo e tal, como preparas ti os guións? Todo o proceso ese creativo desde que sai a idea hasta que plasmas. É un caos. A mí gustaríame dicirche, teño un plan super pensado, pero non. A veces, mira, o vídeo que subín outro día, onte ou antes, xa non sei cando subín, da maternidade, falando de virtudes, dicindo, por que non tenéis hijos, non sei que. Ese foi sin guión. Literalmente, puxen o móvil a gravar e tirei pa diante. Que opinaría virtudes das mulleres que non teñen fillos? Tira millas, tal cual. Despois, hai outros que levo algo escrito, pero gústame tamén improvisar sobre o que levo escrito. A veces o máis gracioso incluso é o que non levo escrito. Pero, bueno, procuro levar algo escrito para ter algo que agarrarme. Entón, pois eso, primeiro poñome a pensar onde quero levar hoxe, onde podo levar hoxe que non a levar. Sabes, non me gusta tampouco repetirme. Intento non repetirme nos sitios os que a levo e tal, non me gusta eso, repetirme. Intento escribir unhas cantas cousas e cando digo, bueno, teño 4 ou 5 gags, gusta meter 4 ou 5 gags, pero se tes un solo é como facer un vídeo en torno a un solo gag, é un pouco pobre. Cando teño 4 ou 5 gags, digo, vale, aí xa me maquillo. Sabes, porque se me maquillo e non vai sair vídeo como maquilleime pa nada. Entón aí é cando me maquillo, monto o trípode, monto o móvil. Gravar realmente é o que menos traballo me dá. Gravar? Gravar é o que menos traballo me dá. Ese que che levaría máis? No, o que máis traballo me dá é pensar. É que me convenza. É dicir, isto non é unha caca. Eso é o que máis, sabes, convencerme, vale, non é unha caca, pode salir algo interesante daqui. É o que máis me leva. Despois gravo rápido. Por iso tampouco teño tomas falsas, que moita xente me pide tomas falsas. Non suelo ter tomas falsas porque como 99% das veces gravome eu a min mesma, se non necesito a alguén, gravome eu sola, é difícil que ti te rías ti sola, en plan, que graciosa son, toma falsa. É como raro. Entón non teño moita toma falsa. Despois edito bastante rápido, que quero decir que eu estudiei xornalismo aquí saindo aquí sen saber editar un vídeo.
Quero dicir, para que o sepa a xente, e aprendín a editar de un ano para aquí, eu sola. Así que se pode. Se pode, Sí se pode. Podes aprender, eu aprendín e agora edito rapidísimo. Mira, moi ben, así me gusta. Sí que se pode. É que eso que falabas tema de ideas e tal, te has dito tamén que así o que máis che custa é a creatividade, o Sí. de sacar ideas. Sí, porque non me teño por unha persoa, dirás ti, jolín, pois por non ser creativa, pero non me teño por unha persoa moi creativa, sinceramente. Porque, non sei, tamén o mellor cando ves xente dis, jolín, que creativa, e ti non sabes o proceso que hai detrás, o mellor a outra xente tamén lle costa moito. A min o que máis me costa é eso, o mellor confiar, xa non é tanto creatividade como confiar, vale, esta idea vale a pena, anímate, veña, pensa nela, mellor é eso. Sí, ese proceso é o que máis me costa. Sacas ideas en plan dos seguidores ou do que che envían? Sí, sí. A ver, non a maioría siguen sendo ideas miñas, pero teño vídeos, uns cuantos que sí que incluso hai xente que me manda guións, pero tal cual, hai xente super creativa. Sí, sí. Mandanme ideas, eu valoro, pois, se me interesa esa idea que me propoñen ou non, e teño varios vídeos feitos por ideas que me pasan os seguidores. O que lles apetece, o mellor, vela nun sitio, o que lles interesa. Ou, por exemplo, cando foi de Shakira, que reaccionei ao vídeo de Shakira, bueno, eso foi a petición popular de, por favor, que La Repugnante reaccione ao vídeo de Shakira, a canción de Shakira. Ese vídeo estaba preparado? Ou foi un pouco de o que che salía? Foi o que me saleu, sí. Sí, é que sí. Aí sí que teño tiña algunha toma falsa, porque aí sí que me estaban grabando, entón, cando tes alguén que te está grabando, sí que é máis propicio que cando dis unha parida, que che faga gracia, sabes? Cando ti sola é máis difícil. Pero sí, foi ver o vídeo o que me salía nese momento. E agora vou falar un pouco virtudes, tema caracterización. Non sei se foi algo pensado antes ou o tema de os ollos azuis, a bata... Mira, tiña claro, cando empecé, como xa che digo, que pensaba facer simplemente 3 capítulos, tampouco tiña unha cantidad de cousas alrededor para decir vou facer un personaje de la leche. O que sí tiña claro era a sombra azul, porque eu quería representar ese tipo de señora que se pinta años 80 total. Entón, a sombra azul sí que a tiña clara, e despois o abrigo que empecé, o abrigo que agora recuperarei no cando veña o frío, o abrigo ese de pelo sintético, pois era o que tiña, era un abrigo meu que me regalaron, pero tiña sen estrenar, era o que tiña, e despois as perlas, por suposto. As perlas tiñan que estar presentes. E despois todo o demais foi sobre a marcha, según eso, vai vindo a primavera, fai calor, se non podo levar o abrigo, pois teño que buscar outras cousas. A blusa esta moi típica. A blusa de miña avoa, toda a roupa que levo, quitando ese abrigo, todo de miña... Bueno, a bata é miña, a bata azul é miña tamén. Pero o resto de blusitas e vestidos e tal son de miña avoa. É que a mí encantame porque o tema sombra, cando se che acabou, a xente estaba... Sí. Foi un drama iso. Xente implicadísima, se necesitas sombra, buscamos sombra, sí, é que é o que che digo, é o máis guai de todo, o implicada que está a xente, que a xente me pregunta pola vegana de Mondoñedo, por Kendra, por José Manuel, o implicada que está a xente co universo que eu lle montei, que tamén creo que é unha das cousas máis guais de Virtudes, dos vídeos de Virtudes, o universo que eu lle montei, sabes? Que si Maruja, que si Huguiño, que si Jessica, que si todo isto. Despois vou falar eso, porque hai xente que non acaba de pillar tema tal, pero antes vou seguir con tema Virtudes, de que, sí que Virtudes, como que ten moitos trazos típicos das mulleres de Galicia e tal, pero é un personaxe que se entende en todo o mundo. Sí, eu sempre o digo, e seino non é porque o diga eu, é porque mo di a xente. Eu non teño seguidores só de Galicia, teño seguidores de Madrid, de feito a mitad son de Madrid. O 50% son de Madrid. Teño seguidores de Andalucía, de Murcia, de Latinoamérica. Xente de Latinoamérica que me escribe dicíndome o perfil é perfectamente recoñecible, pero aquí chamámoslle Karen. Sabes, en vez de Repugnantes e tal, ali chamanlle a Karen, a típica señora Karen. Entón, sí, é universal. Cambia a maneira de falar ou cambia tal, pero o personaxe é o mismo. Ti creáchelo con intención de parecerte un pouco a xente aquí máis de Galicia ou saiuche en plan... Se che digo, ao principio como eras, non pensei moito, despois sí que empecé a ver cousas cando a xente me dicía parece que te burlas, e aí empecé a, vale, o mellor pensaría un pouco máis se chego a saber que iba a ter tanto éxito, pero evidentemente no espírito non está a burla, por suposto, sí que está a crítica social, pero a ese tipo de xente,
Non a Galicia, non aos galegos, non ao idioma, non a nada, que eso, polo que che digo, o personaxe é universal. Entón, unha crítica social a ese tipo de persona que critica todo, que todo está mal, que sempre sabe máis que ti, que sempre, sabes, ese tipo de persoa en xeral. Nin muller porque son muller, pero home tamén, Claro, que claro. tamén nos hai, Sí, tamén sí, nos sí. hai. Bueno, tema árbore xenealóxica, porque aquí, claro, creaches aí un personaxe de tal, pero ese personaxe foi crecendo, foi aparecendo xente, necesito que me fagas aí árbore xenealóxica, virtudes de amigos, Teño que decir familiares... que, bueno, amigos imposible. Non che podo facer porque amigos, eu digo nomes ao tuntún. Aleatorios. É dicir, teño uns cuantos fieles, Maruja. en plan Ludivina, Maruja, por suposto, Ludivina, Emérita, tal, que as menciono. Pero de amigos non che podo decir a canta xente mencionei porque que nin me acordo. De familia, sí que chegou un momento que eu mesma empecé a pensar, teño que anotalo, porque a xente vai empezar a querer un récord familiar, sabes? Entón, sí que, despois, cando xa empecé a añadir máis familiares, dixen, vale, teño que facer o vídeo da árbore que eu fixen, de feito. Bueno, o que podemos decir, virtudes que se sepa hasta o momento. Porque, por exemplo, o tema marido. Non se sabe. Non se sabe, desconocido polo momento. Polo momento... Non sabemos se é viúda, se é casada, viúda ou casada. Separada non me pega. Pa ela non me pega separada. Viúda ou casada, eso non se sabe. Despois, ten 4 fillos, 2 homes e 2 mulleres, que son José Manuel, Juan Carlos, e as mulleres ainda as bauticei hai pouco, que son Cristina e Catalina. María Cristina e María Catalina. Ajá. Sí. Despois, Juan Carlos está casado con Vitoria, e teñen a Uguiño e a Jéssica. E José Manuel estaba con Kendra, que ahora están aí en ruptura, que non sabemos se volven, se non volven, e están esperando un meniño, que ahora sabemos que se vai chamar Izan. Esa é a familia máis próxima. Despois temos a avoa Benedita, que tamén sabemos que Virtudes ten unha irmá que se chama Saladina. Moi ben, ajá. Pero non sabemos se ten máis irmáns ou non, de momento, porque esta familia ainda pode medrar. Claro, claro. E de momento, esa é a familia máis próxima, podemos decir. Mas virtude hai que manter aí un pouco tamén de... Claro, interés. Claro. Claro, imagínome ese vídeo, é que non me atrevo a facer ese vídeo. O vídeo que se revele o tema do marido, é que non me atrevo. É que ese vídeo vai ser... Que fago con 2 eso? millóns de visualizacións, mínimo. Non, xa non por eso, sino que o día que decidas, eso xa tes que manter eso. Sabes, Claro. se é viúda, ten que ser viúda. Ten que ser viúda sempre. Se é casada, pois ten que haber ao mellor algún vídeo relacionado con marido, que, sabes, algo así. Entón é unha decisión importante. Mantemos a intriga por agora, virtudes, que sexa o que queira ser. De momento, sí. Que total, a noso que nos interesa é ela. Ela é a protagonista. O Non lle sea, fai falta, eso é a moraleja, non lle fai falta un home ao Exacto, lado. xusto, exacto. Ela sola válese para todo. Sí, pois sí, iso. Fíxeme moita gracia, porque cando comenzaches a subir vídeos falando ti, como María, había xente nos comentarios que era en plan, anda, pero non é un personaxe, non sei ti como... Sí, chocoume porque, bueno, eu tamén che digo, é a menor cantidad de xente, eu creo que a maioría da xente sí que se deu conta desde o principio que era un personaxe. Pero tamén entendo que se sempre viches vídeos de virtudes, que te choque de repente verme a min falando como a min, con pelo solto, con pelo largo, que non teño 70 anos. Eu comprendo que... E incluso hai xente que me di, prefiro a virtudes. Pois moi ben, non pasa nada, eu tamén prefiro a virtudes, é máis graciosa que a min. Sí, eu entendo que te choque, se estás acostumbrada a ver sempre un personaxe, pois o día que ves a persoa detrás do personaxe, eu comprendo que te choque. Non... Pero bueno, creo que, xa te digo, houve pouco comentario dese. Creo que a maioría da xente entendeu... E de feito, se é por eso non me importa, o que me pode chegar a preocupar é se pensan que virtudes as cousas que di, as burradas que di, as di de verdade. Claro, aí sí que me preocupa que ti pensen eso de verdade. Claro, houve algunha persoa, pero xa che digo, é mínimo, é moi mínimo. Algún que diga, pois iso non lle dixe a un home. No, claro, é que o di a unha muller porque é virtudes, porque é unha repugnante, porque ese tipo de persoa métese máis cas mulleres que cos homes, por eso o di, é unha crítica social a ese tipo de xente. É que se miras, en realidade, ti vas a mirar en profundidade os teus vídeos, cuidado, que aí hai moito onde sacar, Eso que dimo moita xente e para min é un orgullo. Que me digan, teño que ver os teus vídeos 3 ou 4 veces porque hai como moita capa, hai moito nivel ao que podes ver o vídeo. Podes velo a un nivel moi superficial de jiji, jaja, o chiste, de que di unha palabra mal, confúndese nunha palabra, ou di isto mal, ou castrapo, ou tal. E despois hai como máis niveles de profundidade, eso que che digo, da crítica social, de como somos, de como sociedade. Sí, eso a min gustame moito que mo digan. Para min é un piropo.
De feito, estuve aquí falando con Leti, Que guai, quero moito a Leti, si coincidimos no Casamos, que fixemos o especial este de Casamos, e desde aquela, pois, somos amiguiñas, e moi maja Leti. Sí, iso, falando precisamente de Casamos, faloume que coincidira contigo, e que lle sorprendera moito, porque eras como, jován, eras completamente diferente ao personaxe, sabes? Como... Sí, é que eu penso, eu mesma intentando saber por que creei eu a Virtudes. Eu creo que a creei porque é completamente diferente a min, porque a min ese tipo de xente dame un pouco de rabia, entón creo que a creei por eso, porque a mí me chama moito a atención esas persoas cando as vexo no súper, cando as vexo tal, que lles falan mal o mellor unha dependiente ou tal, e como, por que sodes así? Entón, claro, despois cando me coñeces a min ves, coño, é que eres moi distinta, claro, é que aí está, por eso fixen a Virtudes, porque é distintísima a min, que, bueno, igualmente, creo que todos temos un tanto por cento de repugnantes en algún momento, non somos todos 100% estupendos, pero, bueno, de aí a ser Virtudes, sí, hai un tramo. Hai un cacho. Sí. É que, claro, agora Virtudes xa é o teu alter ego, en plan. Sí. Xa hasta María Virtudes hai xuntas en ti, que é como xa inseparable, porque... Sí, é como outra personalidade. O que si me di moita xente é que cambiaste moito, moi facilmente, por exemplo, se agora me trouxera aquí as miñas cousas, como que me transformo moi rápido, que me meto moi rápido nela, como que teño moi asimilada, pero que, bueno, xa levo un ano con ela. Entón, pois, bueno, teño aí, está como aí, sei na sacar rápido, digamos, non? Se me teño que poñer no seu tal, pois saco rápido, pero eso, somos moi diferentes. Eu creo que non me levaría ben con ela. No, que me di moita xente, ai, que divertido vivir con Virtudes. Digo cheo que non é mesmo ver un vídeo, que é un personaxe, ao final é un personaxe, que vivir cunha persoa que de verdade é así. Sí. Cuidado. No, eu creo que non, No, eu creo que non é divertido, Home, podes ter algunha saída graciosa, como podemos ter todos, pero en xeral eu creo que... Sí, pero esa persoa que está sempre criticando todo, que nada lle vale, que non sei que suelta comentarios burradas e tal. Criticando, pois eso, os corpos, que se estás gorda, que se estás flaca, que nunca estás ben, que si tal, que si... É cansado, convivir con unha persoa así é moi cansado, non sei que teñas un carácter moi pacífico e sepas levar, pero é difícil. Permíteche o feito de facer un personaxe, de facer a Virtudes, que neste caso é unha persoa completamente distinta a ti, pois facer cousas que igual ti non farías se foras ti mesmo? É que claro, que todo o que fai Virtudes eu non o faría, basicamente. Todas as burradas que di, que non se me ocurriría. Precisamente o fago porque eu non o faría. E fíjate, ainda así, hai cousas que non lle deixo decir. E que sei que persoas que son como ela de verdade dirían, eu censuro incluso un pouco, ou incluso en temas. Por exemplo, eu que sei, é que non a deixo meterse en temas, por exemplo, cos animais non a deixo meterse. Fíjate, pois aí, non, cos animais non. Non me dá a gana. E hai moitas, porque teño algunha veciña que é un pouco especial, cos cans e con todo este tema, eu non a deixo. Entón, inda que é un personaxe, fíjate, non deixo que diga todas as burradas que ese tipo de xente di. Non sei se me explico. Sí. Sabes? Como que a controlo ainda un pouco. Por exemplo, o racismo, cousas así. No, por suposto. No. Por aí non. Ou machismo. Sabes? Vale que ela teña rasgos machistas, pois que se meta máis con a muller ou tal, que con home. Hasta aí. Pero máis alá non. Eu creo que se pode facer humor con todo, cuidado, que eu son das que penso que o humor non debe ter cancelas. O humor podese facer con todo. Pero eu, neste sentido, prefiro que o faga ben, sin insultar e tal, que realmente sexa humor. A min encántame consumir iso, pero eu a ela controla un pouco. Hasta aí, sabes? Sí, creo que tamén facer humor con ese tipo de temas é bastante complicado. É arriscado, sobre todo hoxe en día, que moita xente se ofende enseguida e tal, é moi difícil. Que hai xente que o fai moi ben, fenomenal por eles. Eu non son humorista, non son actriz, non son guionista, entón, pois eso, chego ata onde quero chegar tamén. Cales crees que son os pros e os contras de facer un personaxe en redes? Os pros, desde logo, o máis grande para min é o que recibo da xente de que me agradecen que os faga rir. Para min é o que máis vale a pena de todo. Porque chegan comentarios de estou pasando unha mala época, morreu o meu pai, teño unha enfermedad, estou con depresión,
eres a única que me fai rir, entro en redes para ver os teus vídeos, eres a alegría que teño no día a día, que máis, o sea, que máis che poden decir que eso? Eso é o máis grande, para min é o máis grande, é o pro máis grande. E o contra, bueno, que estás exposta a críticas e a comentarios como calquera que ten un perfil público, pero bueno, vai co feito de ter un perfil público, pero tamén che digo que críticas realmente, hasta ahora, moi poucas e moi livianas, quero decir, ao final é un personaxe, bueno, se non che gusta non o ves, é punto. De feito, eu creo que críticas hasta non o vexo tanto contra no sentido de que ti fas un personaxe. O sea, se critican máis ao personaxe que a ti mesmo, en plan... Sí, bueno, a ver, hai críticas, algunha que tuven polo tema lingüístico, pero que o tema lingüístico, fagas o que fagas, vas a ter críticas. Diría o mellor Leti, que fai contido en galego, diránlle, estamos en España, fala español, bueno, típica chorrada, non? E a min, pois, por facelo en castelán, pois, por que non o faz en galego? Entón, pois, bueno, sempre hai, a crítica lingüística sempre vai estar aí. Pero máis alá de eso, pouca cousa. Ou, bueno, pois, non me gustas, non me faz gracia. Bueno, pois que queres que che diga? A min tampouco me fai gracia todo o mundo que está en redes. E sabes que fago? Sigo para baixo. E xa está. É o que é o mellor que... realmente é o máis intelixente que podes facer se un contido non che gusta. Unha, para que non che volva a enseñar. E outra, porque se ti te paras, comentas e tal, realmente estás facendo que ese vídeo se vexa máis. Entón, claro, decir, sí, ata para ser hater hai que ser listo. Sí, porque claro, os haters comentan moito, pero claro, así non se dan conta de que lle van seguir aparecendo. É que... Podelles máis o mellor o de, bueno, te dejo aí mi comentario negativo, que o feito de pensar, se non me gusta un contido, o mellor que podo facer é cambiar. Igual que cambias de canal, pois sigues para baixo, que o contido é infinito, realmente podes buscar o que che guste. E a aplicación é lista, despois xa te enseño o que a ti che gusta. Así que... Ora, cambiando un pouco, falamos virtudes, ora tamén gostaríame tratar outros tipos de personaxes que ti faz na tua conta. Non sei se sair de virtudes e facer outro tipo de personaxe che custa máis ou non? Sí e non. Mira, por unha parte, gústame sair de virtudes porque senón tamén lle collo como aburrimento, tamén me aburro de facer sempre virtudes e síntome como un pouco esclava de teño que facer todo o día virtudes e mellor. Entón, gústame facer outras cousas, vídeos máis breves, vídeos de outros temas, a min gústame. Por outro lado, facer vídeos de outras cousas como de virtudes xa o teño máis estandarizado, ainda que é un caos, como te expliquei, dentro do caos está un pouco máis estandarizado. Entón, o mellor facer un vídeo de 10 segundos, que non sexa de virtudes, lévame máis tempo que un vídeo de 2 minutos de virtudes. Sí? Claro, porque a virtudes eu xa sei como fago, sabes, xa teño claro como gravo virtudes. Pois se teño que poñer un croma, poño un croma, se non poño un croma, pois estou no sofá, xa sei como me visto, xa sei como vestila, o que che dicía, xa teño o personaxe interiorizado, pero se teño que facer outro personaxe diferente, teño que pensar, como fago este personaxe para que faga gracia, sabes, teño que pensar máis. Para un vídeo máis corto, o mellor tardo máis. Pero por outro lado, que che digo, a min a verdad que me compensa facer cousas distintas de vez en cando para tamén variar. E tamén porque hai xente que me sigue que o mellor virtudes non é o que máis lle gusta, ou que chegou ao meu perfil polo vídeo da ITV, ou polo vídeo da impresora, ou polo vídeo dos profesores, que non son de virtudes, e tamén merecen ter un contido diferente de vez en cando. Entón, hai que variar. E tamén penso, o día que a xente se aburra de virtudes, pois que se vexa que eu podo facer outras cousas, claro, que non estás... Porque hai xente que a veces me di, vaste encasillar en virtudes. Unha, non son actriz, o sea, non me podo encasillar porque non me dedico a ser actriz. E outra, fago máis cousas. O que pasa que a mellor a esta persoa só lle salen vídeos de virtudes, pero teño contidos de máis cousas. A mí un dos últimos que me encantou moito o algoritmo, é que sepa xente que andamos en redes. Claro, eu pensei, ese vídeo é moi para os que andamos nesta cousa da creación de contidos, pero bueno, apetecíame facelo e fíxeno e xa está. Eu creo que o que entendeu, non? É tan difícil que loitar aí co... E tamén un que foi super viral, que é o da impresora. A impresora, por que se fixo? Non sei, eu non o vía tan... Pero mira, outro que che digo que a min non me facía gracia, como me quedou, facíame gracia na idea a cabeza, o sea, a idea na cabeza, pero despois cando gravei dixen, non me quedou gracioso. E tuve no guardado no móvil como 15 días, o da ITV. Sí. E o da ITV fixose super viral tamén. E así un montón de xente síntome identificada, porque eu pensaba que era a única que iba a ITV con medo. Despois descubrín que non, que hai moita xente que vai a ITV nerviosa. Ese vídeo non me facía especial gracia como me quedou grabado, eu tiña outra idea máis graciosa na cabeza. E o da impresora, igual. Non pensaba eu que tanta xente se iba a identificar que a impresora.
Pero sí, son cousas que pasan nas redes que sorprenden, pero bueno, eu alégrome. O da ITV tamén gostou moito as tomas falsas. Sí, tamén as tomas falsas. Porque Sí. claro, cando ves aí o tema do coche, que non sei que... Claro, porque eu dicíalle, a persoa que me estaba axudando, dicíalle, fai o ruido así como, pon a man así, fan, sabes, cando che falan desde o foso. Entón a min, que fixera ese ruido, facíame gracia, entón partíame. E bueno, quedou gracioso, sí. Iso, fora de virtudes, cal é así a personaxe ou así a situación que máis che gusta tratar ou facer? Hai temas da vida cotidiana, eso. Ir a ITV, pensar cousas que nos unen a todos, que todos pasamos por aí en algún momento. Ou, por exemplo, cando fixen o do paso de peatóns, o dos peatóns que atopo nos pasos de cebra. A mí fixome gracia facelo. E, bueno, gustou bastante. Eso estuvo moi ben, a mí encantoume. Sí. Sí. Sí, pois eso, escenas cotidianas que todos nos sentimos identificados. Eso é o que máis me gusta. Pero, bueno, costa tamén chegar á idea, porque parece fácil. Claro, é o que che iba a dicir, en plan, o sea, así, tema dos peatóns. Como chegas á idea de facer, claro. o sea, tipos de peatóns que hai, o sea... Sí. A veces, xa che digo, parece fácil cando ves noutro e dis, ostra, por que non se me ocurriu a min que me encanta Pablo Meixe, son moi fan de Pablo Meixe, digo, joder, este tío é un genio, é que é un genio. Claro, eu non sei o que hai detrás, el lle custa ou non lle custa chegar ás ideas, pero cando fixo de Mosca, ai, Dios. é que é genial, e dis, como non se me ocurriu a min facer de Mosca? É tan simple, pero é tan simple, pero non se te ocurre. É que hai moita genialidade detrás das cousas máis simples. Hai que ser moi genial. E pasache igual que ás veces estás interpretando a outro personaxe e se te escapa virtudes aí no medio ou se che ven a cabeza... Hai veces que, sobre todo, eu fago vídeos tamén para HBO, hai veces que os fago en plan virtudes e outros que non. A veces penso, este vídeo igual quedaba ben de virtudes. Sí que o penso. Pero bueno, intento variar, o que che decía, para non facer sempre igual. Pero sí, a veces penso, este de virtudes igual quedaba máis gracioso. Pero bueno, nunca sabes tamén. Nunca sabes. Tema HBO, o sea, como foi eso de colaborar con HBO? Porque... Flipante, xa non sei desde cando levo con eles, desde febreiro, marzo, por aí. Pero que empecé, pedironme un vídeo sobre The Last of Us, que fixeron a serie esa basada no videoxogo, que eu xogara ese videoxogo. Fixen ese vídeo, despois propuxeronme continuar colaborando habitualmente, facendo vídeos sobre series e sobre películas, eu encantada. Bueno, hasta ahora estamos, creo que, bueno, acabaremos ahora, non sei se quererán continuar ou non, pero bueno, xa con isto, xa, quero dicir, xa poder decir, traballei para HBO, ostras, xa luce bastante, xa luce bastante. Moi ben, moi contenta, además son xente moi maja, moi agradable, sí, moi contenta traballando con eles. O sea, pero ti empezaches en febreiro? Con HBO non che sei dicir fecha exacta, eu creo que cando saliu The Last of Us, cando saliu aí foi cando me pediron o primeiro vídeo. Non, que digo, levabas moi pouco tempo, o sea... Claro, sí. Pero que levo pouco tempo en xeral. Xa, en xeral, pero madre mía, meses, é como... Sí. Dios, que burrada, mima. Bueno, vou seguir con... Ahora vou ir Virtudes TVG, versión en galego de Merifos. Iso tamén, como xurdiu a idea de facer... Pois contactaronme eles tamén, contactoume a TVG. Primeiro entrei un día no Twitch que teñen de Apago Candil. Entrei con eles, con Esther e tal, e despois contactaronme máis adiante. Ti crees que poderías facer vídeos para nós de virtudes en galego? Dixen, sí, a ver, é verdad que perdes o tema do castrapo, que é como un rasgo de virtudes, pero bueno, tamén ganas outras cousas, e tamén te podes dirixir a público en galego, e dixen que sí. Empezamos así. O que pasa que ahora pois está parado, pero é alleo a min. É tema burocrático empresarial que aí xa non eu estou disposta a seguir. Se eles queren, eu estou disposta a seguir, pero bueno, hai cousas, xa sabes que hai cousas que son de papeleos, de burocracias e tal que mandan eles. Eu estou á súa disposición. Hai algunha diferenza entre a Virtudes versión galego e a Virtudes versión castelán? O que che digo do tema do idioma, que un rasgo de Virtudes castelán é o castrapo, que é unha persoa que eu, segundo a pensei nun primeiro momento, era unha persoa que fala castelán, porque para ela o castelán é o mellor idioma, entendes? Porque o galego, sabes, este tipo de diglosia, de galego non é válido para tal. Claro, pois falando en galego perdes eso. Pero bueno, é o único que eu lle vexo de diferente, o tema do idioma.
Pero despois é a mesma personalidade. Onde te sintes máis cómoda ti grabando? En galego ou en castelán? Cómoda nos dous porque falo os dous, xa, con fluidez, non teño problema en falar ningún dos dous. O que pasa é que, bueno, é verdad que eu a pensei en castelán, pero é que che digo, perdes o facer chistes co propio idioma. Pois, decir, vai mirar, te vai dicir, entonces, en galego pois está bendito. Bueno, que en castelán tamén está bendito, pero que decir, en galego non chama a atención porque é como se di. Pero cómoda nos dous. Claro, ti pensaches a personaxe en castelán, pero, o sea, claro, é que digo eu, tamén pensaches con esa idea de castelán, pero non castelán ben falado aí, sino castelán con eso de galego. Claro, eu pensei castelán, a ver, mal falado, quero dicir, cada un falamos claro, como obviamente. Deus nos dá a entender. Pero sí, ese castelán moi influenciado polo galego, porque eu pensei nunha persoa que fala castelán o que che digo, porque para ela o galego non é un idioma suficientemente á altura. Que aí tamén, aí xa podemos sacar... Aí xa empeza a crítica social, aí xa empeza ese personaxe, ese tipo de persoa que te hablo castellano porque el gallego non te é suficientemente bueno, entiendes? Porque ese tipo de cousas. E agora un pouco tamén a ti eres xornalista, como xa comentaches, Sí. Pero sí que te has comentado, creo que foi... Non sei onde foi realmente, pero que o teu soño frustrado era o de ser presentadora. Sí, bueno, cando eu vin para xornalismo, eu iba, quero dicir, a mí o que me gustaba era a tele. O audiovisual en xeral, tele ou radio, pero máis tirábame a tele, sí. Eu recordo un día en clase que preguntaron cantos de vos queredes ser columnistas en El País? Todo o mundo ca man levantada, eu fixen así. Por que todo o mundo se quere ser columnista en El País? Non, eu quero presentar os informativos. Era o que a mí máis me gustaba, e as asignaturas que máis disfrutei foron as prácticas de tele, todo eso, e de radio. Bueno, despois, curiosamente, a vida, pois, levache por un lado, a min levoume a escrita, foi como, non queres escrita? Toma escrita. Pero sí, o que máis me gustaba era a tele. Pero bueno, a ver, agora... Bueno, agora creo que xa igual xa non dou a credibilidade para dar os informativos despois de facer de virtudes. Informativos, non. Pero non pasa nada, quero dicir, a vida vai che levando. E ao final, fíjate, eu tería matado por traballar na Televisión de Galicia e tal, e despois é a Televisión de Galicia que se puxo en contacto comigo para... Traballamos de outra maneira. En vez de información, pois facemos entretemento. Pero ao final estou facendo tele tamén, quero dicir, claro. Eu gravo vídeos, eu edito vídeos, estou facendo audiovisual. Eu estou facendo audiovisual. Cada día da miña vida estou facendo audiovisual. Así que tamén gustaríame mandar esta mensaxe da xente que non se frustre ou que busque outros camiños para chegar. Sabes, todos os camiños levan a Roma. Entón, a mellor non te empecines porque eu empecé moitos anos nunha porta, chama esa porta, esa porta non se abre. E dis, bueno, pois, son mala, non valgo para a tele. Sí que valgo, por suposto que valgo. Valgo para comunicar porque está aí, que a xente lle gusta o que comunico, ainda que sexa humor. Entón, que non se frustren con que non valgo, con que, a mellor, as oportunidades non chegan por X razóns, porque non tes sorte, porque non chamas no momento axeitado, porque X razóns fora do teu control. Pero pode haber outras portas polas que chegar a facer algo semellante. Eu agora estou moi contenta. Sí, é que quería chegar, en plan, non chegaches a ser presentadora de tal, por que razóns, o que fora, non xurdiu, pero que agora estás, o sea, ti estás traballando para tu lugar, por así dicirlo. En audiovisual, que eu quería, que facendo audiovisual. Sí, é que é así, é increíble pensar as voltas que dá a vida, que é moi de persona maior, decir, isto é as voltas que dá a vida. Pero é verdad, dá voltas e eso, pois chamar a outros sitios, abrir outras, pois facer ti algo proactivamente, que es facer audiovisual e nas teles non che abren as portas, fai ti audiovisual, hoxe en día, jolín, cas redes sociales, que na miña época non as sabía. Pois temos todo isto que ti podes ser creador de contidos. Non che abren nunha tele, que che importa? Fai ti o teu propio contido. E que se animen e que tiren pa diante, co que lles gusta. E tamén has comentado que, inda que claro, nos vídeos non parece, eres unha persoa bastante tímida. Sí. A ver, co tempo, neste aniño, queiras que non, pois vou avanzando. Mira, na primeira entrevista que me fixeron estaba temblando, ese día non comín, vame chamar para facer unha entrevista, e bueno, ahora xa veño, ves con un pouquiño de tal, pero bueno, ves xa máis normal. Pouco a pouco vas ganando esa tranquilidade. O que sí me sigue costando, nos medios xa non, porque ao final tamén é algo que me é coñecido, o estar deste lado tamén, pois, sabes que o xornalista non che vai a morder, non che vai a comer, entón estás máis tranquila. Pero sí que me sigue costando o tema público. Aí sí que non me atrevo, cando me preguntan, subirse a un escenario?
respecto. Moito respecto, porque, mira, volvo a Pablo Meixe, que se sube a un escenario, que fai monólogos tal, é un crack, eu admiro moitísimo a xente que é capaz de subirse a un escenario e facer rir. Eu sempre digo, eu no vídeo gravo, edito, solto, eu non sei a xente se se rí ou non se rí, pero nun escenario ti estás escoitando se se ríen ou non se ríen. Esa xente pagou por rir, que para min é moi grave, quero dicir, eu pago unha entrada para que ti me fagas rir neste momento de ocio que eu teño. Se non che fago rir, é a miña responsabilidade. Eu teño moito respeto por esa profesión. Entón, o público non me atrevo tanto. Cando fixen o pregón en Vila García, estaba ca perna aí, pero, bueno, a xente portouse moi ben. Pero, bueno, é o que che digo, se vas a un escenario, a un teatro, un tal, xa, pagan por... Xa, é que porque os fagas rir, é unha responsabilidade. Exacto, dicía que teño que facer rir esta xente. Exacto. E se faz o que estás facendo, ves que non se rín, Eu marcho. É que eu os digo, estou ali, estou chiste, e vexo que a xente non río de veña, chao. Marcho, sinto, perdón, reembolso as entradas, pero pasaría fatal. E non sei se ti mesma che sorprendeu esta tua faceta de cómico, de actriz, de... Ou xa a tiñas, pero... Sí, de cómica, sí. Eu sempre fui moi payasa, desde moi pequena. Nunca pensei na vida, coa miña timidez, que chegara a facer isto. Que me podera ver a xente. Xa te digo, as redes sociales, sempre digo, aos tímidos veunos Dios a ver cas redes sociales, porque senón, de que iba a facer eu o parvo diante de miles de personas, ni de broma. Pero de cómica sí que teño desde moi pequena, na casa disfrazábame, facía os meus shows, daba o tempo, miraba como daban o tempo, eu daba o tempo tamén na porta da miña casa, e recordo a miña nai decirme, esta nena vai para payasa, así de tan, vai ser unha payasa. E sempre fui moi fan de Lina Morgan, foi a persoa que máis me gustou desde pequeniña, despois Crucirraya, despois cando empezaron os monologuistas, pero Lina Morgan, eu sei as obras de teatro de Lina Morgan de memoria. Sí. Sí. O meus soños, bueno, claro, xa morreu a pobre, pero, bueno, se a pudera ter visto en directo, vamos, morría porque me gustaba moito. É moi boa, eu creo que das mellores cómicas que houve neste país. E entón, o de cómica sempre o levei. E os meus amigos, cando estou en confianza, son moi payasa. Gústame facer eso, poñer voces, facer rir. Se estou nunha reunión con amigos e empezo a decir chorradas e vexo que un amigo se ríe, é como, veña, xa non paras. Sí, sigo aí, gústame moito facer rir. Entón, eso sí que sempre o levei dentro, pero que che digo, como sempre fun tan tímida, tal, nunca na vida pensei. De feito, sempre me dicían, vamos a un casting. Non. O teatro no instituto, non, nada, non quero saber nada. Que nadie mire pa min, sabes, o típico de pasar desapercibida, que nadie me mire. Entón, é como incompatible unha cousa con outra. Pero, bueno, as redes sociales, o que che digo, a xente tímida, pois o poderte gravar ti na casa, estar na túa tranquilidade, na túa casa e tal, pois favoreceunos. Sí, porque non che diría a ti. Nada, ni de broma. Ao final, tua nai tiña razón, e dixe, vai pa payasa. Pois sí. Iba pa payasa, é verdad que sí, o que pasa que moitas veces eso, non tes a oportunidade ou os medios para chegar a eso, pero... Sí, que cómica, sempre fun bastante cómica. Eu quero agora que nos contes un pouco a tua obsesión cas gafas sin cristal. Desde pequena tamén. Creo que a todos nos pasa que sempre queremos o que non temos. Eu quería ser rubia, de pelo rizo, ollos azuis e ter gafas. É dicir, todo o contrario do que son. Entón, a mí gustaba moito, que me parece un complemento. É un complemento máis, unha gafa, que a mí encántame. Entón, pois, bueno, por sorte, nunca tuve que, hasta este momento, xa ca edad, supoño que terei que levar gafas en algún momento, pero hasta este momento non tuve que levar gafas. Pero, como me gustan tanto, pois, se algunha gafa de sol se me raya moito o cristal, fago así, quito o cristal e gardo a montura. Entón, teño varias así. Ou se a xente, teño atopado monturas rotísimas, que teño algunhas que teño están todos un alambre así todo blanco, a min me vale. Eu collo se non son gafas, cuidado, se atopo unhas gafas de Volvoas na policía ou nos obxetos perdidos, tranquilos. Pero refírome a cousas rotísimas, pois colloas e levoas, gústame eso. E cando estaba aquí, estou me acordando, eu vivía aí no Burgo das Nacións, estudiaba sempre con gafas, coas monturas das gafas. Sí, porque me daba a sensación de que me concentraba máis. Anda. Sí, desde aí ven. E agora, claro, para os personaxes dame moito xogo, sabes? Sí, eso sí. Claro. Entón, eso, vou nas guardando, ou xente incluso que ten gafas, vou tirar damas pa min. Se as vas tirar, damas pa min, que eu lle quito os cristales e uso as para
Ahora, para os personaxes dame moito xogo. É que é moi como super, non sei, paradójico, porque a xente que, claro, tan que usar gafas, en plan... Claro, sí, eu entendo, que de feito cando subín ese vídeo había xente que me decía levo gafas toda a vida e non entendo como podes querer ter... Eu entendo. Pero, bueno, a ver, son un complemento e podedes cambiar de vez en cando e está guai, jolín, as gafas están guai. A mí non me... Isto que de pequeno que che tiñan 4 ojos e tal, eu nunca o entendín. Pero si está super guai levar gafas. No, nenos que levedes gafas non vos sintades mal, está guai levar gafas, sodes moi guais. Nada deso. Así me gusta. Home, por favor. Eu agora, María, quería falar un pouco con virtudes, se me das a... A ver, te la traigo. Venga, tráeme. Que queres saber, miña filla? Pois a ver, virtudes. Eu quero saber, antes Sí. de nada, como estás levando ti a fama. Moi ben, porque eu sabía que en algún momento me iba a facer famosa porque teño un carisma, entendes, que non ten todo o mundo. O meu carisma é unha cousa única. Eu sabía que en algún momento isto iba a chegar, eu non sabía que, claro, tamén podía chegar antes, non? Pero, bueno, estamos a tempo de facernos un pouco millonarias. Eu estou aberta a todo o que me salga. E moi ben, moito cariño. Tamén che digo, vou empezar a cobrar os selfies, porque xa non pode ser, entendes? Eu teño que sacar un beneficio económico de todo isto. Claro, tens razón, é que eso de que se pidan fotos. Por favor. Ademais que te as piden sempre cando vas peor. Que explicación científica ten eso? Salgo arreglada, non me conoce nadie. Salgo desarreglada, todo o mundo me conoce. Non pode ser. Saudádeme cando vaya arreglada, por favor. É o mínimo. Claro, é que, a ver, como... María, como te trata? Eu quero saber como te trata María, se te trata ben... Trátame ben. É unha rapaza, fala pouco, a verdade, que che digo, unha rapaza un pouco retraída. Eu son unha persona moi faladora, a min gustame moito falar, falo coas paredes, falo con todo o mundo. Entón, ela é calada, é máis ben calada. Pero, bueno, como me xestiona ben o das redes sociales e todas as ofertas laborales que me chegan, todo xestiona bastante ben, pois, bueno, levámonos ben, sí. É un pouco caladiña, non estás aí moito... Sí, non teño... Bueno, menos mal que eu teño a Jéssica, teño o Guiño, teño para falar, teño a Maruja, sobre todo. Maruja falo moito, falamos moito. Pero, bueno, a Merifós é máis calada, tamén traballa moito, a miña pobre, que está moitos traballos ao mesmo tempo, entendes? Eu entendo tamén, pero bueno. E como levas ti eso de que te chamamos repugnante, porque... A ver, mira, a mí mentres paguen, entendes? A mí mentres me ingrese, mentres me chegue un ingreso, como se chama, unha transferencia, mentres chegue a transferencia, a min que me chamen o que queiran. Eu teño un carácter que entendo que non é para todo o mundo, pero o meu carácter é un carácter que di a verdade. Entendes? Eu non sei por que a xente lle ofende. Estamos nos tempos que todo o mundo se ofende por todo. Eu digo verdades como puños. Se non queres, non me escoites, espera. Se me preguntas, eu vou che dicir a verdade. Se me dices, como me queda este vestido? Digo, che fatal. Que queres que che diga? Se non me preguntaras, ou non, é así. Quedache moi ben, o vestido está moi guapo. É que me encanta porque te metes pero a tope, Sí, e se me chego a caracterizar xa, máis... É que pasada. Bueno, vou seguir entonces, xa falei un pouco con virtudes, encantada de coñecer a virtudes. Nada, filla, encantada. E agora vou xa que a parte, bueno, vou ir acabando. Antes, ao final, facemos unha ronda de preguntas, pero antes disso, eu quero falar de persoas repugnantes, en xeral. Porque trouxen aquí uns cuantos exemplos de a min persoas que es que non puedo con ellas. Quero dicir, a ver ti que pensas. Por exemplo, esa persoa que ti, por exemplo, tama COVID, dis, tuve en COVID, non sei que, e dixe, sí, o sea, tuve en COVID, estuve en mal, e dixe, eu estuve ingresado, a punto de morrer. Claro, ela máis. Claro, de feito fixen un vídeo de virtudes que era así, que era falando cunha das fillas, e todo o que lle decía a filla, ela era máis. Dicía, ai, mira, o pai de non sei quen está a morrer sí que estou eu, porque eu sí que estou tomando pastillas, porque estou... Claro, sí, é un dos rasgos de virtudes, ela sempre máis. Se tú estás enferma, ela estuvo máis. Se ti tomas no médico igual, cantas pastillas tomas 5? Eu tomo 25. Sí, concordo contigo. Sí, é que non sei, que é de verdade. Ou cando vas de viaxe, fun de viaxe non sei onde. Ai, viaxe que fixen eu, non sei cando, a Benidorm, aquilo sí que fora unha viaxe, non a túa a Cancún. Sí, tal cual. Sí. Ou tamén esa persoa de que igual lle preguntas tal, e dixe, ai, non sei, ti verás. É como, non, eu non verei, non, estou preguntando. É como... Sí, o ti verás, pero bueno, polo menos o do ti verás non se mete. A mí as que me disgustan máis o sea de, eu non digo nada, pero bueno, sabes, eu non digo nada, pero non o fagas. Eso son, a min repóname un pouquiño máis. O do ti verás, bueno, parece que xa te está dicindo que non tamén. Bueno, ti verás, como che di, importa che que vai aquí. Bueno, ti verás. Sí, como ti verás, pero... Sí, bueno. Sí.
iso ahora que dicías ti con virtudes de iso, igual compras algo, tal, dis, mira, tal, pero con tema do vestido, que che parece? Pues a mí non me gusta nada, ou cosas Feísimo. así. Se queres ir así á rúa, tú misma, pero vas facendo o ridículo, non te digo nada. Sí, esas... A mí pasoume algún caso así. Sí? Dice, ese vestido, es que se te nota mucho el culo, ya. El culo gordo que tienes. Hostia. Sí. Sí. Ainas. A ver, as airas. Ese que fixaches ante o vídeo, desto xa que eu xa teño o guión feito, dixen aí que é cando iso che pregunta, pois, bueno, o moza para cando? Ou os fillos para cando? Se tes mozo, pa cando casas. Se estás casada, pa cando o fillo. Se tes o fillo, pa cando o segundo. Sí, entonces non podes entrar nese bucle porque se vas vivindo polo que che di a xente, nada, con 20 anos xa tes 4 fillos e estás, non pode ser. As cousas cando un queira, se quere. Exacto, se quere. Que estamos xa, por sorte, estamos entrando un pouco no de se quero, sabes? Se quero ter mozo ou moza ou 4 mozos ou 4, ou que eu queira, ou casar ou non casar, sí. Pero bueno, eu teño que decir que neso son un pouquiño virtudes solo no tema de que as bodas encantanme. Entón, ¿Sí? a mí unha boda, a mí encantame unha boda. Aí sí que son, pero non son como virtudes, non critico como virtudes. Eu nas bodas disfruto de pa min, todas están guapísimas e todo está estupendo. Pero encantame as bodas, encantame que a xente case. É no único que coincido. Que aí dis en plan, bueno... Encántame como virtudes que me conviden ás bodas. E se non me convidan, disgústome. Pois non hai, o sea, a xente non lle gusta tanto, No, pero polos cartos, porque é verdad Sí, que unha claro. boda é un gasto, claro, entre o regalo, o traxe e tal, é un gasto, pero a min gustame moito as bodas, unha romántica. Teñen todas preguntas en plan, bueno, ides a casar, entonces? Sí, a ver, claro, teño amigos que non se casan e, bueno, pues nada. Nada. Pues nada, tampouco, claro, sabes, tampouco son virtudes, pero sí que me gusta que a xente case, me gustan as bodas. Pois vou xa entonces ca parte final deste podcast, que, bueno, nós ao final a todos os creadores de contido que pasan por Laritando, facemoslle 5 preguntas. Ai, que nervios. Entón, vou ao cas túas, que son a primeira que é contanos algo que os teus seguidores non saiban de ti. Que non saiban de mí, así un dato personal ou algo así? Sí. Pois mira, creo que non saben que eu nacín en Madrid. Que eu sempre digo son de Vigo e a morrer, eu morro por Vigo, pero criaime en Vigo desde os 9 mesiños. Son viguesa, vamos. Que me se atreva a decirme a min que non son viguesa. Pero nacín en Madrid. Meus pais vivían nese momento en Madrid e eu nacín. Despois de trasladáronse para aquí. Claro, sí, miña nai é galega, meu pai argentino, e sí, despois xa vivimos en Vigo desde que eu tiña 9 meses. Pero nacín en Madrid, o meu DNI pon nacida en Madrid, Comunidade de Madrid. Xa che van a dicir... Xa me van a dicir non é galega. Creo que teño carne de galeguidade de Botelo. O Celga teño tamén. Así que, oye, mira. Creo que sí. E a seguinte é, cal é o teu creador de contido favorito? Pablo Meixe. Sí, xa. Bueno, gustame moitos, pero Pablo Meixe eu creo que é o máis completo. É que é moi bo. Gustame moitos, gustame, eu que sei, Augusta Zoenin tamén, que, bueno, non sei se pronuncio ben o seu nome porque é complicado. Augusta Zoenin tamén me gusta, Leti da Taberna, por suposto, tamén me gusta. Pero, para min, o máis... Pablo Gexou tamén me gusta moito, moi gracioso. Pero, bueno, galego e tal, é que, para min, Pablo Meixe é o mellor. Sí, que ás veces que non me haches xa... Sí. Tamén, Tamara. Tamara fai moi ben. Tamara, outra galega. Sí, Pablo e Tamara. E agora, a outra, claro, ahora pola parte contraria, un creador de contido que... Non me fagas eso. Sí. Non, os demais dixeron alguén? Sí. Sí? A quen dixo Leti? Que non me guste. É que os que non me gustan non os sigo. Non me gusta en xeral, que non sei dicir un nome en concreto, non me gusta en xeral a xente que fai contido con nenos menores. Pero que non sigo a ninguén para dicirche un nome. Pero xente que fai... que o contido son os nenos. Sí. É como, non fagas eso, por favor. Pero non sei dicir un nome porque non sigo a ninguén así. Pero bueno, quedamos con esa idea. Sí. E pois claro, un creador que non che cae ben, mal tal, pero ou unha temática tamén, falando de temáticas, que igual penses que está un poquinho sobrevalorada, no sentido de, bueno... Que difícil. Sobrevalorada. Non che sei dicir, axúdame.
É que, basicamente, o que eu consumo é contido de humor. E a min o humor, evidentemente, é o que máis valoro. Bueno, creo que... Vale, vou dicir algo, por decir. Creo que está un poquinho sobrevalorado o tema do... Pero tampouco sobrevalorado que lle guste que o siga. Pero a moda, por exemplo, todo o tema halls e todo o tema... A mí non me gusta, non me interesa moito, pero, bueno, como sobrevalorado. Creo que move moitos cartos, claro, as influencers e todo eso, evidentemente, tema moda, tema marcas, pero que a min personalmente, as marcas nunca me importaron o máis mínimo. Entón, a min dame igual que se chame Pichiflín que Puchuflón, ou que valga 55.000 euros que 5. Entón, a min, se me gusta algo, compro. Estea de moda, non estea de moda, levara o María Pombo, levara o Perica de los Palotes, dame igual. Entón, esa cousa de as marcas e de canto vale algo e de mira o meu Louis Vuitton e todo isto, interésame cero. Perdón. Pero, bueno, non que estea sobrevalorada porque evidentemente move moitos cartos. Entón, evidentemente, as marcas interesalles que se faga ese contido porque senón non invertirían en influencers en todo isto. Pero que as marcas non lles dou ninguna importancia. E a última de todas xa, para poñer a guinda, cantos cartos estás no banco? Non o sei. Non o sei. Digamos... Un Unha rango? aproximación. Non chego aos 10, non chego. Os 10.000. Bueno, está moi ben. Estamos pobres, pero eu son autónoma, Hai que pagar IVA, hai que pagar autónomos, hai que pagar moitas cousas. Os autónomos estamos achuchaos. Así que o xornalismo é unha cousa moi precaria. Sí, a verdade que sí. Sí. Pero, bueno. Pois, nada, hasta aquí o programa doxe. Espero que che gostara, María. Sí, moito, pasaras a verdade que pasei moi ben, moi ben. Das mellores entrevistas que me fixeron. Ala, que honor, De verdad, Pois moitas gracias. A vos. Pois nada, hasta aquí o programa. Espero que a vos tamén vos gostara. E nos vémonos no seguinte con máis e mellor. Chao!